O Ourense Film Festival lembrará a figura do cineasta ourensán aficado en México Carlos Velo, reivindicando o seu papel de director na longametraxe Raíces, no 70 aniversario do filme. Raíces, estreada en 1954 e producida por Barbachano Ponce, está considerada toda unha obra mestra do cinema documental mexicano e unha das obras fundacionais do cine independente do país, logrando recoñecementos como Premio da Crítica en Cannes. Velo figura nos créditos como co-guionista e deseñador de produción, ocultando o seu verdadeiro papel como director polos conflictos da época entre a productora Teleproducciones e o Sindicato de Trabajadores de la Producción Cinematográfica, dando ese título a Benito Alazraqui. A produtora non estaba autorizada por este organismo para firmar longametraxes, así que presentou Raíces como un conxunto de curtas baseadas no libro El Diosero de Francisco Rojas González. O OUF presentará unha versión de Raíces restaurada en colaboración coa Filmoteca da UNAM de México. Deste xeito, a Fundación Carlos Velo, organizadora do OUF, tende pontes coa terra que acolleu ao cineasta ourensán, quen chegou a ser unha peza fundamental para entender a historia do cinema mexicano. Un director que tamén se lembra no festival co premio Carlos Velo a mellor dirección, na que a pasada edición foi para Jaione Camborda polo filme O Corno.